A continuación tenemos una obra de un compositor contemporáneo que tenemos la suerte de que está en el público. Como esto no suele ser habitual, queríamos aprovechar para, si quiere decir, para que diga un par de palabras sobre la obra que vamos a escuchar. Bueno, en primer lugar, boas noites, vou a falar en galego. Sí, yo no puedo. Son lenguas hermanas. Sí. Bueno, boas noites e gracias por la atención e por la deferencia de tocar unha obra nosa, unha obra miña, este concerto tan maravilloso. Bueno, a obra que van a interpretar é un fragmento de Metaplasmos, vou intentar ser o máis breve posible, non quero tampouco entrar nunha análise demasiado profunda. E unha obra que ten, en certa medida, bastante relación con esta seira de concertos que estamos a vivir, porque a obra ten unha forma calidoscópica, é dicir, é unha especie de pequenos petiscos, de pequenos momentos musicais, e precisamente van a tocar dous deles. Está formada en torno a 8 movimentos e se basan no procedimento lingüístico do metaplasma, que, como saberán, é un procedimento que consiste en engadir ou en restar sílabas ou letras a unha palabra sin que esta cambie de significado. Simplemente unha cuestión fonética, non semántica. Entonces, para isto, me valí dun tema creado que chamo tema Metaplasmos, e que fixen foi utilizar a técnica da solmización de Guido d'Arezzo, un compositor do século XI, que consiste en dotarlle a cada letra da palabra Metaplasmos dun son musical. Neste caso, con un pouco de imaginación, aí sale un tema, unha especie de motivo, e a partir destes procedementos, a través de engadir sons e quitar sons, se vai desenvolvendo toda a obra. E pouco máis que engadir sobre esta obra. Moitas gracias.